Esta mañá presentouse a programación de Domingos do Principal para o 2019. O Festival de Teatro Familiar, que xa vai por 20 edicións, ofrecerá nos vindeiros meses 7 representacións do máis variado. Despois de ver un montón de espectáculos, pois procuramos traer tanto danza como teatro de máscaras, teatro de actor, circo, teatro de sombras, teatro mudo, bueno, un pouquiño de cada, non? Espectáculos máis simpáticos, máis de risa, espectáculos máis de que os propios espectadores teñan que pensar un pouquiño, incluso algúns máis tristes, dependendo de cada espectáculo, e tamén atendendo ás distintas idades. O programa arrinca o 20 de xaneiros co espectáculo Rojo Estándar, que mestura danza, circo e teatro. O 27 será a quenda das máscaras ca representación Pabillón Lino, e o 3 de febreiro El viaje de Ulises despregará no Principal unha escenografía innovadora para unha historia clásica. O 10 de febreiro toca Teatro de Sombras con El tesoro de la Barracuda, o 17 Teatro de Actor con Aguratrat, e o 24 o Novo Circo sube á escena con Emportrats. A programación finaliza o 10 de marzo con Euria, un espectáculo mudo sobre a capacidade de superación do ser humano ante a perda dun ser querido. Ademais das funcións dos domingos con dobre quenda, ás 12 da mañá e ás 6:30 da tarde, están previstas 3 representacións concertadas en centros escolares os luns 28 de xaneiro e o 11 e 18 de febreiro. Facendo balance dos 20 anos deste ciclo de teatro infantil e juvenil, a concelleira de Cultura destacou que os espectadores de Domingo do Principal teñense convertido na actualidade nun público exixente e formado. E como nos comentan as persoas máis experimentadas, que teñen máis experiencia nas costas no Pazo da Cultura, que levan moito tempo traballando con toda a programación, as compañías de teatro que se achegan a Pontevedra adoitan decir que o público de Pontevedra é un público exixente e un público que xa se ve que está ben formado. E esta é a canteira, esta é, creo que, a razón fundamental disto. Son 20 anos programando teatro de calidade, os nenos e as nenas xa van cunha mirada crítica e xa saben o que xa están afeitos a ver bons espectáculos de teatro. Polo Festival de Teatro Familiar teñen pasado dende que comezou arredor de 300 representacións. Non creo que haxa moitos ciclos de teatro infantil que poidan decir que teñen esta longa vida ininterrumpida ao longo destes 20 anos. Estábamos aí facendo unhas contas por riba antes de empezar e creo que andamos por riba das 300 representacións ao longo destes 20 anos. As entradas están á venda en ataquilla.com, no teléfono 902 504 500, na web do Pazo da Cultura e na Casa da Luz. O prezo é de 4 euros por función e de 21 euros para o abono completo.